Arriba de Sosa. Para sacar el todo. Paulinho, que está, que no le van a sacar. Que la vida no se vende, que no se vende. Arteixar su avión, Bayona, Baleira, Baltar, Baños de Molgas, Baralla, Barbadazo, Barco de Valdeorras, Barreiro, Barro, Beade, Becerreá, Begonte, Bergondo, Betanzos, Os Blancos, Boborás, Boimorto, Boiro, Abolo, Boqueixón, Bóveda, Brión, Bueu, Burela. Por favor, un poquillo para adiante, lo que tamén queda por chejar a xente que vende cabanas, Caldas de Reis, Calvas de Randín, Camariñas, Cambados, Cambre, Campolameiro, Cangas do Borrazo, a Cañiza, a Capela. E a xente que vende Carballela de Avia, Carballela de Valdeorras, Carballedo, Carballiño, Carballo, Cariño, Carnota, Carral, Cartelle, Castrelo de Miño, Castrelo de Val, Castro de Rei, Castro Caldelas, Castro Verde. Botade un poquillo para diante para que poidan entrar os de Catoira, os de Cedeira, Celanova, Cenge. Vou contar unha historia que ocorre nun lugar. Contou-me unha xente de ali de Froxa. Non vai de princesas nin Mercedes-Benz. É algo máis duro de roer. Olo é un río que nace en Fonloel. Cupiré fadesa, verdes escombros nel. Este é un problema para resolver. Amigos, amigas, que hai que facer? Everybody, oh, é un río que nace no... Para dar unha lección a estas persoas que sinten un desprecio pola ciudadanía e que están a convertir por un rosario de industrias perigosas e siguen esprallándoas por todo o país, sentindo por nós un desprezo. E cando falamos desto, de industrias perigosas, temos que falar de Reganosa, ilegal e perigosa. Disposta a loitar polo país, como el fixo durante os últimos 10 anos como coordenador do Comité Cidadán de Emerxencia da Ría de Ferrol. Para Carmelo Teixeiro,